Os nenos e nenas do campamento municipal da Pobra de Sanxillao comezaron esta mañá actividade cunha sorpresa na praia fluvial. Este hinchable será unha das animacións que formarán parte das actividades lúdico-deportivas que a Deputación levará este verán pola provincia. Rodeado dos que máis disfrutarán desta iniciativa, o deputado de Deportes presentou neste entorno natural o programa de actividades deseñadas cun dobre obxectivo. Por un lado, promocionar a actividade turística de interior. E outro? Constatar que, de alguna maneira, o deporte non se detén e seguimos con esa intensa actividade deportiva durante o verán. E que mellor que facelo poñendo en valor aos entornos fluviais tan maravillosos que temos nesta provincia. As actividades que incluen animacións para todas as idades, como poden ser tobogáns, balancíns, kayaks ou waterballs, chegarán ao Concello Lancarés o 19 de agosto, coincidindo coas patronais de San Roque. Son estupendas porque podense bañar no río, tirarse en toboganes, etc. Entón, nos estamos moi agradecidos e creemos que é unha oportunidade moi boa para o Concello. Arrincarán o vindeiro 28 de xullo en Ribeira de Piquín e rematarán o 26 de agosto en Trabada. Estes son os 8 concellos de menos de 5.000 habitantes e as datas onde se desenvolverán.